Segundo lugar, tal como anunciamos no debate do Estado de Autonomía, vimos a darlle o visto prace ao anteproxecto da Lei do Solo. Despois de desbloquear na pasada legislatura o plan do litoral, despois de aprobar na pasada legislatura as primeiras directrices de ordenación do territorio e despois de iniciar a elaboración das directrices da paisaxe, hoxe sometemos a información pública unha nova Lei do Solo para Galicia con 4 obxectivos. O primeiro deles é traballar por unha maior protección da paisaxe. En segundo lugar, actuar con toda a contundencia legal contra o feísmo. En terceiro lugar, frear a dispersión e potenciar o solo rústico como factor de desenvolvemento, sempre vinculado a proxectos para revitalizar o sector agroalimentario ou o desenvolvemento rural e sempre con criterios que garantan a protección ambiental. E en cuarto e último lugar, rematar esta legislatura co obxectivo de que todos os concellos galegos teñan un instrumento de planificación urbanística.